Moitas destas árbores centenarias foron testemunhas daquel 2 de marzo de 1856. Naquela xornada, un xantar de confraternización entre artesáns e estudantes causou terror entre as forzas vivas dunha cidade universitaria e clerical como Compostela. O fito singular deste lugar é que aquí onde estamos, o 2 de marzo de 1856, celebrouse o que se coñece como Banquete Democrático de Conxo. Foi un feito insólito na España, na Galicia da época, onde un grupo de estudantes, daquela os estudantes eran a clase alta, quixo manifestar a súa vontade democrática e de igualdade, de liberdade, de fraternidade, é dicir, os ideais da Revolución Francesa, collendo a un grupo de artesáns ou obreiros do lugar e servíndolles nunha mesa, nun banquete, eles o xantar, como un acto de igualdade de todas as clases sociais nun momento terrible de desigualdade e de fames. O principal armadanzas, por dicir de alguna forma, foi Aurelio Aguirre, un rapaz moi novo de 22, 23 anos, un poeta romántico famosísimo xa na cidade, que se paraba cos pobres na rúa, que recitaba versos e a xente se quedaba alrededor dele a escoitalo. El foi un dos organizadores do banquete, xunto con Eduardo Pondal, que despois sería o autor do noso himno, daquela estudante de medicina, moi novo tamén, e Luís Rodríguez Seoane, foron os tres organizadores principais. Aquel acto foi moi polémico. As autoridades, de feito, realizouse aquí, porque non se puido realizar en Santiago, arriba, realizouse a 2,5 km aproximadamente que estamos do que é hoxe a Praza do Obradoiro. Era un lugar, este era como unha especie de punto de fuga para toda aquela xeración, era un lugar onde podían expresarse libremente. A min o que máis me chamou a atención é a conexión imensa que había entre Galiza e o resto de Europa. Porque os banquetes, despois da Revolución do 30 e do 48, aquí foi a do 56 e os mártires de Carral, era un sistema, un método que, digamos, a intelectualidade, por chamar revolucionaria, xunto co movimento obreiro, inventaron para sobardar a represión feroz policial e militar do absolutismo que aínda estaba en vigor. É dicir, en Francia houve cantidad de banquetes, porque era unha maneira, digamos, de decir, bueno, nos xuntamos a comer e a brindar. Pois xa está, como non nos vamos poder xuntar a comer e a brindar? Cando xuntanzas de outro tipo estaban completamente estaban completamente prohibidas, perseguidas, arriscabas a vida, arriscabas o cárcere, e entonces o banquete era unha maneira sinuosa. Isto que ocurría en Europa, ocurría en Francia, ocurría no que logo iba a ser Italia, ocurría lo que logo... Aquí tamén se utilizou. Por tanto, o tema dos banquetes revolucionarios, sobre todo cos brindis, que eran no momento en que se facían as proclamas, como ocurriu no banquete de Conxo, era un fenómeno europeo e, por tanto, Galicia está plenamente vinculada a todas as revolucións e transformacións que tuveron lugar no século XIX. Naquela altura, Santiago de Compostela, unha cidade universitaria e clerical, estaba atravesada por distintas tensións políticas. 10 anos antes, a Revolución de 1846 fora sofocada con sangue e a axitación política continuaba. O banquete xa preocupaba os sectores máis conservadores da cidade mesmo antes de que acontecera. Houbo moita garda pública, moita vixiancia dos que participaron, porque había incluso os rumores de que iban ir armados contra a poboación e que iban a facer unha revolta. Ao final, nada diso aconteceu, simplemente foi un banquete pacífico no que o que máis puido molestar a estes sectores conservadores da sociedade foron os brindes e as proclamas que se fixeron, que iban moi nunha liña políticamente progresista. De feito, xa a propia concepción do banquete, con esa xente de clase alta como eran os estudantes, servindo de frac
pois a xente de clase obreira nunha sociedade que aínda era enormemente clasista, pois foi visto como algo problemático, non? Estábase indo contra a propia estructura clasista da sociedade e tamén moito contra a religión. Non en sí contra o catolicismo en sí mesmo, sino contra esa vertente máis conservadora e que, pois, bueno, era que caracterizaba a maior parte da clase eclesiástica compostelana en particular e galega ou española en xeral. De feito, pois, os principais problemas que tiveron Aurelio Aguirre ou Eduardo Pondal polas súas proclamas no banquete estiveron máis relacionados coa religión casi que coa política. A forza conservadora por excelencia de Compostela era a Igrexa. A Igrexa, a catedral, sempre foi un símbolo, de feito, porque cando a división provincial de Burgos se establece en 4 provincias e a capital se traslada a Coruña, bueno, pois porque Coruña era liberal e Compostela era, por mor da Iglesia e dos conventos, carlista e terriblemente reaccionaria e conservadora, non é así a historia. Entonces, a Igrexa sempre tuvo un peso inmenso, inmenso, e o poder, Entonces, eso explica toda a trascendencia do banquete. Non podemos esquecer que Aurelio Aguirre e Eduardo Pondal, o que se pedía para eles era expulsalos ás Illas Marianas, é dicir, era un desterro. Era un castigo terrible por facer un brinde e por pretender irmandar o mundo do estudo e do coñecemento e do pensamento simbolizado na universidade co mundo do traballo. Brindo por quien, señores, la victoria, muerto mas no vencido, dio al tirano, al ilustre varón de alta memoria, el célebre Catón republicano, de nuestra idea a la futura gloria, y brindo por el pueblo soberano, y a quien acate, libre como el viento, el vuelo del humano pensamiento. As árbores que presenciaron o banquete de Conxo quedaron inaccesibles para a xente. A partir de 1885, a Carballeira pasou a formar parte do psiquiátrico de Conxo. Teremos que agardar 130 anos ata o 2018 para volver camiñar entre os carballos que tanta historia gardan. Isto é un bosque que naceu, casi se pode decir, co impulso de un libro, non? É dicir, un libro abriu un bosque. En 2013 eu casualmente descubrín nunha visita botánica a este lugar, a horta do psiquiátrico, que é como se chama a zona que está xusto detrás do actual sanatorio psiquiátrico, pois descubrín con un biólogo que había uns carballos centenarios, e axiña volvemos, a cabo dunhos días, a datar aqueles carballos, non? Para ver se eses carballos eran ese bosque que ninguén identificara realmente, o bosque onde se realizara o banquete de Conxo, o insólito e célebre banquete de Conxo de 1856. Vimos que sí, que eran carballos daquel tempo, e iso foi a orixen dun proxecto de investigación e xunto con outras persoas, Xurxo Martínez como filósofo experto no XIX, Francisco Singul como experto no Camiño de Santiago, porque por aquí tamén pasa o Camiño portugués, Martín Souto, biólogo, que foi quen mediu as árbores, non? E despois Julio Estrada Nérida tamén como divulgador, é dicir, un equipo de xente que mobilicei para publicar os últimos carballos do banquete de Conxo, que é o libro que en 2018, como digo, impulsou, serviu de espita para que as administracións se puxeran a abrir este bosque ao público e hoxe telo aquí. Unha das testemunhas do banquete de Conxo foi a Árbore da Fraternidade, un carballo de 250 anos que competiu por ser a Árbore Europea do 2022. A campaña popularizou non só o carballo, senón tamén o banquete de Conxo, a nosa cultura, e mesmo impulsou a identidade de todas as galegas e galegos. Hai unha asociación internacional que desde o 2011 ten montado un concurso, ¿no? como unha Eurovisión das árbores a nivel europeo, donde se queren destacar aquelas árbores singulares, ¿no? As árbores enlleiras
nos diferentes países. A peculiaridade que busca non só que seña unha árbore efectivamente que teña moita antigüedade, sino que estea implicada no que é a vida histórica e cultural da zona onde se ubica, ¿no? Este concurso era un espacio que nos iba a dar recoñecemento público, non só na cidade e en Galicia, sino en España e en Europa. E, bueno, pois con esta pretensión o Concello de Santiago presentou a árbore ao concurso. Superada a parte da disputa a nivel de España, pois xa nos enfrentamos a unha campaña moitísimo máis aberta, que foi a campaña europea e que tuvo unha proyección, bueno, espectacular, ¿no? A campaña, digamos, que nos dá esa cobertura social, e dicir, bueno, pues efectivamente, todos estamos de acordo que este espacio temos que protexer. E, bueno, pois o que trae consigo é que se elabore un plan de protección deste carballo, que se vai a empezar a implementar a partir de ahora, donde se vai a asegurar as condicións que debe de ter o seu disfrute e o seu uso para que efectivamente a árbore non sufra, ¿no? Pero non só eso, sino que tamén o propio bosque que é unha peza única, pois que tamén este protegido, non? O banquete de Conxo deixou pegada en nós un encontro que rachou cos esquemas sociais tradicionais e teceu irmandade. A importancia simbólica real dese 2 de marzo de 1856 segue viva na nosa historia. Debémoslle á xeración que promoveu o rexurdimento da cultura galega. Debémoslle a raíz dos nosos carballos centenarios. Polo banquete de Conxo, brindemos.